خليتك ليا خليتك. David é de Monforte de Lemos e leva medio ano en Qatar, onde chegou por motivos de traballo. Está casado cunha muller tamén galega e teñen 2 fillas, coas que están a vivir esta nova etapa en familia. Con el pasearemos polo Zoco de Qatar, un espazo cheo de cores, aromas e tradición onde poderemos descubrir o mundo da cetrería, algo moi importante neste país. Moi boas, David. Que tal? Que tal? Como estás? Moi ben. A que te dedicas aquí? Pois eu son enxeñeiro de procesos. E como son as condicións económicas aquí en Qatar? Pois son moi boas, a verdade. Non se pagan impostos, os salarios son moi altos, tes un montón de beneficios por ser personal de Qatar Energy, eu traballo para Qatar Energy, por ser plantilla tes os beneficios. É unha empresa do goberno, entendo. Sí, é curioso, pero son funcionario aquí. Eres funcionario en Qatar? Sí, é curioso, sí. Pero tamén ten cousas malas. Por exemplo, aquí non hai permisos por paternidade ou maternidade, non existe o teletraballo. Unha cousa que me chama moito a atención de Qatar é a adoración que teñen polo dourado. Xa non sei, xa non polo ouro, polo dourado, non? Sí. Xa partindo que temos un polgar xigante. Sí, aquí está. Aquí no medio do zoco. Que é isto? É un punto de atracción, a xente ven a facerse fotos, é o punto principal onde a xente se reúne. Este é o meeting point, punto de encontro para a xente. É dicir que... Vémonos aquí. Mira, aquí xa temos os imáns. Temos aquí imáns, xa... Mira. Hola, que home, mira. Fala en castelán. Sí. Que tal? Moitas grazas. Moi ben. Ti, de onde és para falar tamén castelán? Soy argelino. Very close to Spain. Ah, you know Galicia, conoces Galicia? Hermosa. Sí. Ah, mira, coñece o de... Deportivo. You remember Deportivo, La Coruña, Milano. 4-0, 4-4. Lémbrase da vitoria do Depor contra o Milán, 4-0, sí señor, vitoria épica, dou a volta ao mundo, literalmente. Este é da Arabia Saudita, este é de Qatar. Pola tela que usan para cubrir o pelo. Estes colores son de Arabia Saudí e estes blancos son daqui. O de Qatar é máis elegante, mira, é como del. Pois non, queremos este é o que queremos. Qatar. 35. 35? Mira, Escriba nombre grande. Escribo nome, 35 e escribo nome. Fíxonos unha rebaixa sin pedirlla. Moi ben, moi agradecido. Falamos... Pois que nos poña aí. Vale, vas nos poñer aquí latitude galega. Moitas grazas. Bienvenido, Qatar. Grazas, sí señor. Aí o temos, o máximo fan do Deportivo que hai en Qatar, Sí. Latitude galega. E por esta zona existe unha sección específica de cetrería, unha tradición moi arraigada no país. Sería quen perico de conquistar a un falcón? Estamos no Zoco dos Falcóns, vamos a entrar nun local, un centro de falcóns, e vamos botar unha ollada aquí. Aquí ter un falcón é un símbolo de poder e autoridade, porque non é accesible para todos os bolsillos, é un animal moi caro. Vale, imán mercamos, peto mercamos, pero entón falcón non mercaremos, non? Home, a ver, podes levar 3 no avión. Podes levar no avión? Un can non podes levar, pero falcóns podes levar 3. Podes levar 3 falcóns no avión, porque entendo que non leva, vamos, pode mercar o avión se quere. A ver, che fan desconto como antes. Acábanos de dicir que temos que falar baixiño para que non se alteren os falcóns, verdade? E creo que é mellor que só nos lo digan unha vez. 200,000 reals. Or more than that, máis de 50.000 euros.
hai falcóns de máis de 50.000 euros. Máis de 50.000 euros. Mi madriña, pero... Ixe sí que é un falcón, É máis caro que o de Pedro Sánchez, se me apuras. Un paxaro de 50.000 euros. Máis de 50.000. Mi madriña. Empezan en 500 euros ata 50.000. Sí que era verdade que é para familias con poder, non? Con poder, Sí, normal que poidan viaxar no avión, entón. Sí. Don't worry, sí. Non se vai Non, sí, digo que este ali sentado ali detrás, sí, claro. Sí, eu estou relax. Pero ven, aquí collemo o couso, pero por favor. Non touch, que eu touch. Debe estar o aire acondicionado a -3 e estou suando máis que fora. Non hai un día tranquilo, latitude galega, non sei como facemos, E para chegar á casa de David non quedou outra que coller o metro e moverse pola cidade como auténticos catarís. Estamos no metro, non? Sí, aquí estamos. E supoño que será de recente creación. Sí. Verás que é moi moderno, é moi fácil de utilizar. Bueno, moi cómodo. Bueno, cómodo non sei se vai ser, porque aquí en Latitude Galega fixemos unha loucura, non? Porque hai dous tipos de billetes, contanos. Temos o regular, que é o que colle a maioría da xente, e logo temos a opción Gold, que é máis VIP, é unha experiencia diferente. E imos ver agora como son os vagóns. Pois isto do VIP, somos os únicos. Os únicos. É dicir, tanto luxo que hai en Canar e non hai 6 euros para pagar o VIP do metro. Xa. No, a verdad, é unha cousa ben curiosa porque realmente é luxoso para o que é o metro, non é o que estamos acostumados, non? Vale, baixamos nesta, Bueno, agora vou vos enseñar a miña casa, onde vivimos. Como en todas partes en Qatar, aquí hai seguridade. Primeiro, Abres con tarxeta? senón non podes entrar. Pois o edificio ten piscina, cuberta, piscina exterior, piscina para os nenos, gimnasio, internet incluído, todas as facturas incluídas no precio, plaza de aparcamento, servicio de limpeza unha vez a semana. Pois esta é a túa casa, non? Sí, esta é a miña casa, que chegamos, a miña familia. Un placer, Zaida. De Monforte tamén? De Ourense. De Ourense. Oh, e a pequeniña? Canto tempo ten? 2 meses. 2 mesiños. Ela 2 mesiños? Ela, cantos anos tes? 3 anos! Guau! Que grande és! Que apartamento máis chulo tedes? Supoño que vivindo así nun sitio tan guai, non botaredes tanto en falta Galicia, ou si? Bueno, nunca sabe, pero pensamos volver máis pronto que tarde. Mira se somos pesados os de Latitude Galega, que unha xa quedou polo camiño, xa caeu, non? Moitas grazas por abrirnos as portas da vosa casa, por mostrarnos os segredos de Qatar e que a próxima sexa na terriña tomando unha cerveza, ou que? Eso mismo. Pois un saúdo para os avós, as irmás e, bueno, e para todos. Veña, un saúdo para a familia da familia. Eso. Chao, chao. Se falamos de gastronomía, entre Monforte de Lemos e Qatar, cal escolles? A de Monforte. Onde están mellor os prezos? Igual, máis ou menos, non hai moita diferencia. Diría Qatar. E en canto á festa? En Monforte, aquí non hai. Bueno, sí que hai, pero gústame máis a Dalá. Onde é máis hospitalaria a xente? A de Monforte. Conecto mellor ca xente da miña terra que ca xente que hai aquí. Con que humor quedas? A retranca galega é insuperable, en Monforte. Que clima prefires? Monforte, gústame ter 4 estacións no ano.